De acordo, vou explicar brevemente algunhas das funcións desta folla de cálculo. Esta folla de cálculo está destinada para o profesorado, principalmente que comparte ámbitos. A diferencia da folla de cálculo da primeira avaliación, aquí incluín unha columna máis coas cualificacións da primeira avaliación. Como faríamos? Imaginade, esta primeira persoa ten na primeira avaliación un 6. Entón, xa automaticamente pon que só ten que facer a segunda avaliación. Se eu cambiara a nota e tivera un 3, vedes que tería a avaliación final. Neste caso, tiña un 6, co cal só tería que facer a segunda avaliación. Vou poñer entón as notas da segunda avaliación. Ten un 5 e un 5. Saille que a cualificación sería da segunda avaliación e tería un 5. E a cualificación final, é dicir, a ordinaria, sería a media dos 6 e deste 5. Que pasa? Se vos xa tedes as cualificacións calculadas non como segunda avaliación para facer a media coa primeira avaliación, senón que xa tedes calculadas como avaliación final, pois aquí, para que fixera ben as medias, teríamos que quitar isto, poñer nada aquí. Entón, imaginade que na avaliación final de matemáticas ten un 8 e na de ciencias ten un 5. Seríalle xa a media, sen ter en conta esta. No caso desta segunda persoa, que ten na primeira avaliación un NP, é dicir, un non presentado, ou tamén podería ter un suspenso, como esta persoa, pois apareceríanos que as cualificacións sería directamente da avaliación final, que tería que facer tanto a primeira como a segunda, e o cálculo sería o mesmo. Por exemplo, imaginade que ten esta persoa un 2 en matemáticas e un 9. Lembramos o acordo da CCP que para facer a media, primeiro, tería que dar o cálculo da media maior que 5, maior que o aprobado, neste caso eso sería correcto porque tería 11 entre 2, 5,5, pero que a materia suspensa tivera un 3 ou máis. Neste caso, como ten un 2, pois xa poría aquí non alcanza a nota mínima e a cualificación por defecto sería un 4. A última función é, imaginade este caso. Esta persoa ten un 10 na primeira avaliación, co cal só ten que presentarse a segunda avaliación. Imaginade que nesta segunda avaliación ten un 0 e un 0, é dicir, un non presentado sacou un 0. A media tal cual sería 10 e 0 sería un 5, pero como non se presentou, pois deixalle un 4, porque na primeira avaliación sí que tiña un 10. Se ten na primeira avaliación un 10 e na segunda non chega a nota mínima e ten un 2, inda que a media sería un 6, pois a cualificación final, como esta non chegou ao 3, sería dun 4. Se na final sí que chega a ese 3, pois calcularíase a media tal cual da primeira avaliación e da segunda. Quedaría un 6,5, que sería un 7. Esta é unha fórmula xeral, co cal, no caso de que no voso ámbito esta casuística de ter, imaginade na segunda avaliación un 3 e na primeira un 10 e calcular automática media non se adecue, sempre podedes calcular as medias a man e cambiar aquí a cualificación final ou en calquera outra cela. Novidade. Por exemplo, esta persoa do módulo 2 pon que o ámbito científico-tecnolóxico ten o pendente do módulo 1. Entón, cando premedes aquí xa nos sae a ligazón á páxina anterior para que poñades aquí directamente as cualificacións. Lembrade, por exemplo, se este alumno de segundo ten pendente o científico-tecnolóxico do módulo 1, non se lle pode poñer a nota no módulo 2, senón
no módulo 1, tan como indico aquí na ligazón. Que ocorre? Que, excepcionalmente, as persoas do módulo 4 que teñen un ámbito pendente do módulo 3, para titular sí que se lles permite ser avaliados ou avaliadas do mesmo ámbito, dous módulos, no mesmo cuadrimestre. É dicir, por exemplo, esta persoa ten o módulo 4, pero ten pendente o ámbito de comunicación do módulo 3. Podería ser avaliada do ámbito de comunicación do módulo 3 e, se aprobase, poñer tamén a nota do ámbito de comunicación do módulo 4. É dicir, por exemplo, aquí temos esta persoa que ten un NP de comunicación módulo 4, pero no nome xa nos ven a ligazón, máis comunicación módulo 3, poñer nota a folla anterior. Co cal, de novo, está a ligazón, prememos aquí e podemos poñer a nota no módulo 3 e, se estivese aprobado, tamén no módulo 4. Se está suspenso, non se podría poñer no módulo 4. Espero tervos axudado.